As fichas de dominó volverán a bater con forza en Taboada o 25 de febreiro, data na que terá lugar o 6º torneo aberto organizado polo Concello de Taboada en colaboración coa Federación Galega de Dominó, Hércules Ediciones e o restaurante Urdi, local onde se celebrará o campeonato. Un torneo no que se outorgarán 1.150 euros en premios repartidos entre as 3 primeiras parellas e os 3 mellores equipos. O resto dos equipos participantes terán un premio de consolación de 75 euros. Estas cantidades poderán variar se non se acadan ao mínimo de 40 parellas participantes. O sistema de xogo será a metades na primeira rolda e suízo a partir da mesma, segundo a regulamentación da Federación Española de Dominó. As partidas terán unha duración de 50 minutos ou 350 puntos. O prazo para facer a pertinente inscrición ábrese o día 1 de febreiro, así que os amantes deste xogo poden ir buscando as súas respectivas parellas e anotarse contactando co número de teléfono 665 983 115. O custo do torneo é de 35 euros por xogador, inscrición na que se inclúe o xantar.